Bos días. Para facer unha película, primeiro hai que ter unha idea. Cómprate a cabeza descansada e a mente aberta. Cando chega a idea, o que hai que facer é apuntala e logo desarrollar o guión. Caracol e caracola. Ti vas te ocupar da dirección. Prepárate a tomar decisións. O resultado final da túa película vai depender de como mistures os ingredientes. E lembra unha cousa, un consello. Sexa o xénero que traballes, documental, ficción, animación, dá igual. A naturalidade sempre resulta ben. Podes crear que a túa familia un equipo de produción, xunto aos recursos que necesites para gravar a película. Pero bueno, xa que falamos de cine indoor, é mellor que traballas desde o low cost, non gastes por gastar. Sobre todo, cando temos outras posibilidades. Ben, se xa estás listo para gravar, ten a punto o teu equipo doméstico. No caso de que sexa un móvil, verifica que tes memoria, batería, pon en modo avión. Se non controlas moito dos axustes, pono en modo automático. Grava na maior resolución posible e sempre en horizontal, vale? Porque é un formato máis universal. Claro que, bueno, hai accións que quedan mellor en vertical, pero poucas. Maiormente grava en horizontal. A iluminación é moi importante. Intenta aproveitar a luz natural, a luz do día. E evita o contraluz, claro. Velo? Non o ves, claro. Ben, se queres gravar con luz de noite, reforzas ca luz de algunhas lámparas que teñas na casa. Decía que se escoita a túa película é tan importante como a que se vexa. Procura registrar ben o son, sobre todo se é son directo, particularmente as partes dos diálogos, vale? E evita ecos e tamén interferencias. E, máis tarde, cando teñas un momento, ocúpate da banda sonora. Claro, iso é outro mundo. Cuida a linguaxe dos planos. Este ten un valor dramático. En cambio, este ten un valor cómico. Unha vez que tes todo grabado, tes que volcalo para iniciar a fase de montaxe. Non te obsesiones cos programas de edición porque son todos parecidos.
Claro que varía cociñar cunha vitrocerámica ou unha de gas, pero o importante é que lle collas o tempo e o ritmo da historia que queres contar. Hai secuencias que requiren un ritmo rápido e outras que hai que cociñalas a lume lento, como este polo da casa. Cando creas que tes a montaxe lista, convén facer un primeiro visionado. Estamos listos para entrar na postproducción. Os matices. Se lle queremos meter un audio, hai que traballar con Creative Commons. Se queremos etalonar a cor un poquinho mellor, se nos pide recortar ou sumarlle algún frame, baixarlle un poquinho o tempo, a velocidade, todo o que vexamos na postproducción e deixamos renderizar. E non nos esquecemos de disfrutar no proceso. Pois xa estamos na última fase, que é disfrutar da película que acabamos de facer. Como é vídeo doméstico, hai que disfrutala en familia. E cando dixo familia, dixo toda a familia. Aquí, toma. Cuita. Toma. Moi ben. No caso de que vos gustara o resultado que fixéstedes, podedes distribuíla, por exemplo, mandando ao Yogoi. Un pouco de suerte, levades un premio na categoría de vídeo doméstico. Sorte. Corta e ben comer.